A iniciativa de organizar a xornada Ribeira sen acoso partiu do profesorado do Ceipo Grupo como unha das actividades enmarcadas na Semana da Prensa. Desenvolverase o día 9 de marzo en 2 sesións que se retransmitirán tamén vía streaming. Pola mañán, ás 10:30 estará dirixido ao alumnado cunha linguaxe que eles podan entender ben, que é o que poden facer para evitar o acoso nos seus centros. A sesión de tarde será ás 7 da tarde, que será no Auditorio Municipal, estará dirixida ao profesorado, aos pais e nais que teñan interese na solución deste problema. O encargado de impartir as charlas será o psicólogo especialista en acoso Javier Pérez Aznar. Tamén participará, aínda que cunha intervención en liña, o exxogador de baloncesto Iñaki Zubizarreta, que foi vítima de acoso escolar no seu pasado. Ambos os dous abordarán a problemática do acoso dende 3 puntos de vista. Entón, queremos poñer o foco como en 3 ámbitos. No ámbito do que sufre o acoso, para empoderalo e darlle estrategias técnicas de como poder manifestar e defenderse dese acoso. No ámbito do acosador, para facelo empatizar e que minorar esas condutas negativas. E tamén moi importante no ámbito do observador, vale? Porque o observador nunca é imparcial, entón é, digamos, un colaborador silencioso. Para asistir á charla de xeito presencial é preciso reservar praza previamente no enderezo electrónico normalización@ribeira.gal.